Cuero de Cobre sé un dos máis coloridos, dos máis tradicionais, dos máis fermosos de Galiza, e fala da nosa orixe, ¿no? Do que somos nós. Nós somos unha sociedade moderna, moi avanzada, pero bebemos de aquelo que fixeron ase os nosos antepasados. Raval, unha festa de música, unha festa de cultura, unha festa de tradición e unha festa de color. E iso resulta extraordinario. E mesmo saber que aquí ao ladiño, aquí en Vilaboa, hai algo que é irrevocable, que está presente, que esa convivencia que temos toda esta gran área, que conformamos, que intercambiamos experiencias e culturas. Porque en esta zona, en términos geográficos cativa, en términos culturales, infinita. Pero antiguamente isto era a clase social máis alta. Isto que mirades hoxe, por exemplo, as mulleres que levaban os collares todos no peito, o peitoril, iso era todo ouro. E os aldeanos que o iban con traxes de galego ou un traxe que ben podía facer na casa. E incluso as guirnaldas do árbol de Navidad que leaban, e o importante era vir a facer festa, a pasalo ben. Nos traemos todo, os bailes, o color e a emoción. Sin duda, a emoción de transmitir a toda a xente que aquí está, e a nosa, claro, que levamos sempre por dentro. Un placer poder estar hoxe aquí podendo amosar un pouco do noso entroido, non? Un entroido que en Vilaboa se escribe en mayúsculas e non con nome propio, non? O entroido de Cobres. Cultura, tradición e patrimonio inmaterial do noso concello. Estes traxes, en algún caso, teñen moita historia, moito recorrido, e que se gardan como auténtico xoia, como auténtico tesouro nas casas de Cobres. Parece que se había perdido o entroido, pero non é así. Están máis vivos que nunca. Viva o entroido! ¡Viva Cobres! ¡Viva Vilaboa! ¡Viva Vigo!